Pois moi bons días, moitísimas gracias por ter achegado a esta rolda de prensa na que imos proceder a presentar este sexto certame de traducción poética internacional que se desenvolve nas augas e nas terras de Redondela dende o ano 2012. Chámase Con barqueira e remador, unha reminiscencia que, hoxe todavía vai chegar máis lonxe e acompáñanos para facer esta presentación as seguintes persoas: Javier Bas, alcalde de Redondela; Anxo Lorenzo, secretario xeral de Cultura; Yolanda Castaño, coordinadora do Obradoiro; Xosé Leal, deputado de Cultura e Lingua da Diputación de Pontevedra; Carme Fouces, concelleira de Cultura do Concello de Pontevedra; Dores Tembrás, escritora e coordinadora da publicación resultante da edición do ano pasado, do 2016; e Carla Sofía Amado, directora do Centro Cultural de Camões en Vigo. Neste acto han salir dun en un e explicaránnos cada un deles a súa percepción da importancia que ten este acto, que ainda que non xa de ser un acontecemento localizado aquí, sí que pensamos que axuda a que a nosa lingua galega, sexa coñecida e sexa valorada e interpretada en tantos e tantos idiomas e linguas como xa se ven facendo nestes últimos 5 anos. En linguas tan extranas que poden ser o mellor croata, chinés, outros tantos, lituano, ruso, creo que tamén, ou algún outro. Son linguas que realmente pensamos que pode ser complicadísimo facer chegar o son galego e a prosa e a poesía galega, e neste obradoiro, con esta convivencia que se fai na Illa de San Simón, realmente sí que se pode facer dun xeito, ademais, moi cuidado, moi elaborado e con moitísimo agarimo. Pola miña parte nada máis, convidarvos aos próximos actos que se van desenvolver tamén dentro deste programa e darlle xa a palabra ao noso alcalde, Javier Bas. Bos días. Primeiro, agradecer a implicación e a pasión con que defende Yolanda Castaño este proxecto, porque ano a ano está de algún xeito conseguindo que eses obxectivos iniciais da primeira edición se vayan superando. Segundo, a mí o que máis me agrada desta xuntanza, esta rolda de prensa, é que haxa máis dunha administración. Aquí está a Xunta de Galicia, aquí está a Deputación, aquí está o Concello de Pontevedra e o Concello de Redondela, ademais de algún instituto internacional portugués representado. Entón, eu creo que isto é un exemplo de colaboración en determinados proxectos que nos unen, proxectos que en torno a nosa ten esa bandeira e ese reconhecemento. De algún xeito poderíamos colaborar en algún proxecto que nos poda unir. E iso, me gusta que a Illa de San Simón acolla estas xornadas, estes obradoiros, porque tamén a Illa de San Simón se acerca a Redondela, faise presente Redondela neste proxecto. Estou seguro que, como anos anteriores, os participantes van salir maravillados, encantados destas xornadas. Por suposto, animar a que se hai algo que haxa que potenciar desde este Concello, a plantexalo, e que desde ese plantexamento podamos seguir incrementando estes obradoiros que para min son un referente que iniciamos no ano 12, e que nos sentimos con honra de poder estar colaborando con eles. Moitísimas gracias.